Estamos inmersos nunha era convulsa, confusa, na que custa buscar unha causa xusta. Sempre hai máis nervoses na pai, moito máis, quizáis sexamos inmortais. Involucionar o deporte máis universal, as neuronas afogan no abisal mar visceral. Os fascistas tras ir nas listas xa bailan na pista. Política aquí ninguén rechista. Cando ler un libro está en perigo de extinción. A xente confunde coñecemento con información. Os nenos non queren ser Xosé Saramago, youtubers, tiktokers, instagramers e o maior reclamo. Pseudonalfabetos no sentido cultural, o nivel está ras de chan. Sobreestimular con contidos estériles crea sociedades infértiles en identidade nin carácter. Que crees que será de nós pasado mañá? Se hoxe xa tá inteligencia artificial. Penso que esta é unha época funesta, eu sinto. Non pretendo ser un augafestas, pero non, eu non o vexo nada claro. Quizás sexa que son eu raro, pero estou case seguro de que a cada segundo agardo un futuro máis escuro. Non, eu non o vexo nada claro. Quizás sexa que son eu raro, pero estou case seguro de que a cada segundo agardo un futuro máis escuro. Cando acabemos co medio, darémonos conta de que o puto capitalismo ten premio. Será tarde para volver á árbore, non quedará de pé ningún só tronco no que abrazarte. Non coñezo nada máis insaciable co apetito dun tipo moi rico con fame. Nin argumentos para que solte os cubertos, nin sequera o fará polo futuro dos seus netos. Se a súa satisfacción justifica a extinción, a nosa supervivencia implica a súa eliminación. Estamos preto do punto de non retorno, máis boletos no peto mellor que non. Quente estase tamén no sofá, que se a xente sofre en fronte tanto dá. O sol non se pon no xardín de fantasía, ala onde golatría sepulta empatía. Se terra e auga, barro lama, somos os obreiros, os grandes grupos de medios son os soleiros. Modelanos dende os pés ata o pico, conseguen que os pobres den o seu voto para os ricos. Pero non, eu non o vexo nada claro. Quizás sexa que son eu raro, pero estou case seguro de que a cada segundo agardo un futuro máis escuro. Non, eu non o vexo nada claro. Quizás sexa que son eu raro, pero estou case seguro de que a cada segundo agardo un futuro máis escuro.